arroz. Pois moi ben. Que remedio teño para as ortigas? Pero se as ortigas é do milloriño que podemos ter na horta. As ortigas, as estrugas. Mira, as ortigas o mellor que podes facer é facer purins con elas. Colle, así como as arrancas, méteas nun capacho, nas metas con terra mellor, porque senón a terra pois vaiche a manchar o purín. Méteas nun capacho, cando este o capacho cheo ben sobado, encheo ben de agua. Remexeo cada día hasta que se desfajan, hasta que se descompoñan. Podeche levar 7, 8 días, 10, 12, dependendo do calor. Pero fai purín, e ese purín podes botar á composteira, podelo botar diluído á mitad polo menos, como abono, como fertilizante, porque che vai a ter moito ferro, calcio, nitrógeno, para as verduras, para os repolos, para os coleiros, non lle botes aos allos, se tes